O Salón de Plenos do Pazo Provincial de Pontevedra acolleu hoxe a cerimonia de entrega do premio Otero Pedrallo, un galardón que na súa 48ª edición recaeu na Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra. Agradecendo, por un lado, o esforzo, o sacrificio de todos os que durante estes 100 anos fixeron posible que a Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra sexa como é e non doutro modo. En segundo lugar, o apoio de Pontevedra, tanto por parte da cidadanía, sen máis, como das institucións. Uns e outras senten a polifónica como se fose algo propio. O premio Otero Pedrallo é un galardón que de xeito anual entregan as 4 deputacións provinciais galegas, a Xunta de Galicia e a Fundación Otero Pedrallo. Este ano o xurado escolleu a entidade pontevedresa para recoñecer o seu papel como un referente da cultura galega, cando neste 2025 cumpre 100 anos de vida. Unha entidade que é un emblema da nosa sociedade. Figuras relevantes como Castelao, fundador, e logo tamén presidente, Filgueira Valverde, que tamén foi recoñecido co Premio Otero Pedrallo, e que está íntimamente relacionado co Museo de Pontevedra. É unha entidade que, despois de 100 anos de actividade, segue a ser un potente motor cultural e unha referencia para a música tradicional da provincia de Da importancia desa década prodixiosa, non desa década dos anos 20, anos 30, do século pasado, donde Galicia viveu unha auténtica revolución non industrial, pero sí unha revolución cultural, unha revolución que nos trouxo cuestións tan importantes como as Irmandades da Fala ou a Xeración Nós, que deron os seus froitos en proxectos culturais que hoxe en día teñen máis vixencia que nunca. Segundo Luís López, a entrega deste recoñecemento á Coral Polifónica de Pontevedra é unha mostra do patrimonio cultural que atesoura a provincia de Pontevedra. Ademais, dixo que acoller este ano a cerimonia de entrega que rota polas 4 provincias supón un estímulo na aposta da Deputación pola cultura. Unha provincia que, por extensión, pode parecer pequena, pero que ten un patrimonio cultural inmenso. É unha riqueza patrimonial, material e inmaterial que esta institución case bicentenaria nunca deixou, nin deixará de coidar, divulgar e fomentar. Como non podía ser doutro xeito, a cerimonia de entrega do premio pechou cunha actuación da Coral Polifónica Pontevedresa que interpretou 3 pezas ante os asistentes. Si pasas a Mejillo, no